Bueno, moi bons días a todos e a todas. Moitísimas grazas por acompañarnos nesta semana atípica. Xunta de Goberno o mércores, toda vez que esta semana é a Semana Santa, e aínda que é unha semana corta, de días hábiles, pois traemos grandes noticias, grandes novidades para a provincia, e que hoxe vimos de celebrar unha sesión da Xunta de Goberno onde aprobamos 3,4 millóns de euros e detallo, como sempre, pois cada un dos fondos que repartimos. Primeiro, aprobamos o convenio co Concello de Forcarei para o proxecto Ecorruta Galicia por dentro, con 200.000 euros. Tamén aprobamos o expediente de contratación do servicio de teleasistencia por 800.000 euros para 2 anos e renovamos o noso compromiso co deporte de ámbito estatal con axudas reforzadas cun 1.000.000 de euros este ano, 100.000 euros máis co ano pasado. E no que se refire aos concellos, achegamos 1,4 millóns. No que se refire, valga a redundancia, a infraestructuras deportivas, falamos de preto de 600.000 euros aprobados e que se van a beneficiar 5 concellos e 5 concellos tamén van a recibir máis de 800.000 euros para a contratación de 66 persoas desempregadas. E comenzamos e facémolo falando de turismo. Dentro do Plan de Sostenibilidade Turística en Destino, Deza Tabeirós, Terra de Montes, os camiños por dentro, porque hoxe acabamos de aprobar un convenio co Concello de Forcarei para levar a cabo Ecorruta Galicia por dentro, unha destas accións valoradas en 200.000 euros. A finalidade deste proxecto é mellorar a calidade, seguridade e a sinalización das rutas vinculadas aos camiños de Santiago e ao turismo activo que percorren este Concello do interior da provincia. En concreto, vaise proceder ao acondicionamento das rutas dos camiños que levan a Santiago ao seu paso por Forcarei e tamén o acondicionamento de elementos patrimoniais museísticos. Que vai a facer cada administración? O Concello de Forcarei vai asegurarse de executar as obras de acondicionamento e accesibilidade das salas do Museo Etnográfico do Souteiro de Montes e de acondicionar sendeiros e elementos de rutas como o Camiño Miñoto Ribeiro, o Camiño da Jeira e dos Arrieiros, as Neveiras de Fixó e a Ruta das Pontes do Lérez, poñer en valor a fervenza da Graña e acondicionar o camiño hacia a fervenza de Chamosa. Pola nosa parte, da Diputación, imos a encargarnos de cuestións técnicas, cuxo alcance vos detallaremos na nota de prensa que vos remitiremos a posteriori. E como xa é público, dirixímonos ao Goberno Central mediante carta ao Ministerio do Turismo, porque solicitamos unha prórroga do prazo de execución deste proxecto. Aquí se dá unha circunstancia, a Diputación xestiona obtivo fondos para 2 plans de sostenibilidade turística, un no Condado para Danta, que a xestión é da Xunta e temos de fecha hasta o 30 de xuño para rematar as actuacións, e este plan de Deza Tabeirós temos hasta o 30 de maio, é dicir, 2 plans e 2 fechas de remate de actuacións distintas. É o que lle pedimos ao Ministerio que faga o mesmo que fixo a Xunta, de que nos deixe executar esas actuacións hasta o 30 de xuño. E confiamos en que é posible. Se pode a Xunta, tamén poderá o Ministerio. E agora vamos a continuar con Benestar Social, onde este ano estamos dedicando máis de 24 millóns de euros desde o Servizo de Benestar Social e o Centro de Príncipe Felipe. E hoxe acabamos de aprobar o expediente de contratación para o Servicio de Teleasistencia Domiciliaria, onde se van a beneficiar os concellos de menos de 20.000 habitantes e para o que destinamos ni máis ni menos que 800.000 euros. Este servizo está dirixido ás persoas en situación de especial vulnerabilidade, falamos de maiores con discapacidade, con enfermedades crónicas, limitacións na autonomía ou sen apoio familiar suficiente. E con este servicio vamos a mellorar a calidade de vida, previmos situacións de illamento, inseguridade ou risco e facilitamos que permanezcan no seu fogar con atención inmediata e axeitada no caso de que haxa unha emerxencia. Aquí, este servizo sae por 2 anos, ca posibilidade de que haxa outras 2 prórrogas anuais máis. Ya tan sinxelo como que
pulsar un botón pode supoñer unha diferencia na vida das persoas. Por iso, para nós, isto é un servicio fundamental que ano tras ano o renovamos e se benefician alrededor de 1000 personas na provincia. Así que está claro, porque así o vimos a facer, seguiremos este camiño de impulsar medidas que impulsan o benestar da nosa veciñanza por toda a provincia. E pasamos agora a unha área que nos apaixona, deporte, onde non hai xunta de goberno que non falemos de deporte na provincia do deporte. Este mércores, hoxe, aprobamos as bases das axudas para os clubes que participan en competicións oficiais de ámbito estatal, que están dotadas con 1 millón de euros, 100.000 euros máis que o ano pasado. E as axudas están divididas en 3 niveis de competición. O primeiro, nas que a categoría teña o formato de liga por equipos con 5 ou máis deportistas no espazo de competición, con xornadas de ida e volta, ascensos e descensos de nivel. Un segundo nivel de competición que se refire no que a liga por equipos teña 4 ou menos deportistas e ascensos e descensos de nivel. E un terceiro no que a categoría teña unha clasificación final por individual ou por equipos e estén incluídas no calendario oficial da temporada da que resulte a clasificación final. Entrando ao detalle, aquí a cuantía que se destinará vai a depender da modalidade deportiva e tamén da competición oficial na que participe, cun máximo que vai oscilar entre un mínimo, de 13.000 e un máximo de 38.000 euros, que en todo caso non pode superar o 40% do orzamento presentado. Entre os gastos subvencionables atópanse os federativos, os referidos ás competicións, os adestramentos e os de persoal, material deportivo ou sanitarios. Estas axudas, o ano pasado, chegaron a 76 clubes deportivos de 24 concellos. Así que seguimos apoiando e destinando recursos para apoiar os nosos equipos e os nosos deportistas. E agora imos entrar de pleno no que se refire aos investimentos dos concellos, e facémolo con novas achegas do Plan Máis Provincia 26-27, dotado con 85 millóns de euros para os concellos de menos de 50.000 habitantes. Aprobamos máis de 800.000 euros para que 5 concellos financien a contratación de 66 postos de traballo de persoas que estén en situación de desemprego. Nas notas de prensa posteriores detallaremos o miúdo de cada un das contías e tamén dos beneficiarios, pero a grandes rasgos, dicir que Tui vai a realizar 6 contratacións, Cuntis 9 contratacións, 17 o Grove, e Baiona 14 e Moaña 20 postos de traballo. Así que, xa digo, seguimos sumando recursos ao beiro do Plan Máis Provincia e logo outro plan pensado para os concellos, extraordinario, de infraestructuras deportivas, dotado con 8 millóns de euros, e nesta Xunta de Goberno que lle demos un forte impulso, toda vez que aprobamos axudas para 5 concellos con preto de 600.000 euros para mellorar, modernizar e incluso construir instalacións deportivas novas. En Fornelos de Montes recibe 85.000 euros para a reforma dos vestuarios e a mellora de equipamento do complexo deportivo de Fornelos, como xa adiantou o deputado Pablo Castillo. En Barro reciben 97.000 para a construción dunha pista de pump track en Outeda, no recinto da piscina municipal, como xa adiantou o deputado Ricardo Martínez. En Valga recibe 111.000 euros para realizar melloras no alumeado e construir unha nova pista de tenis na área deportiva de Campaña. Cerdedo Cotobade recibe outros 111.000 para o acondicionamento da estrutura envolvente do pabillón municipal de Tenorio. E, finalmente, Tomiño recibe 162.000 euros para a execución de 3 pistas de pádel e unha de tenis na zona deportiva de Mosteiro, como tamén xa adiantou a directora de Deportes, Xisela Aranda, na súa visita. E aquí temos outros exemplos, hoxe 5, do impulso que estamos a realizar nas infraestructuras deportivas da provincia, que no ano 26 contamos con 8 millóns, pero que
desde que o puxemos en marcha, suman un total de 20 millóns de euros os que recibiron os concellos da provincia de menos de 50.000 habitantes. E pola miña parte, será o que vos tiña a ben a comentar. Non sei se hai algunha pregunta ou cuestión que merezca algunha aclaración. Non. Os datos sempre son a posteriori, pero sí é certo que o que nos está trasladando o sector que nestas últimas días, semanas, a raíz tamén de que o bo tempo nos vai acompañar na Semana Santa, o incremento de reservas está sendo moi importante. Certo é que por antecedentes o destino Rías Baixas, as reservas sempre, cando é Semana Santa, se acercan moi próxima á celebración desos días do disfrute. Eu o que quero é, facer un chamamento, non fai falta facer un chamamento, que aquí quen visite as Rías Baixas que sea consciente de que vai a probar e vai a repetir, que é o que lles está pasando a moitos que veñen agora, que probaron e repiten, non se dan desenganchado das Rías Baixas, unhas Rías Baixas que a meta e o destino de miles de viaxeiros. Moi ben. Muchas gracias.